a cultura ofrécese como unha das máis atractivas alternativas ás actividades tradicionais. Unha nova sociedade con maior nivel educativo e económico, con novas inquietudes, require novas fórmulas que satisfagan unhas expectativas as que os nosos monumentos, paisaxes e tradicións, en definitiva, todo o que constitúe o noso patrimonio cultural, pode responder sobradamente. Deste xeito, os nosos monumentos actúan como motores de dinamización e, por conseguinte, da economía do noso país, mas tamén como plataformas de proxección e intercambio cultural. De aí a importancia de fomentar un uso racional do patrimonio histórico que permita o seu aproveitamento cultural e que, a vez, garanta a súa protección e conservación dentro dun marco de desenvolvemento sustentable. E para iso faise imprescindible a colaboración activa de todos os sectores da sociedade e, de forma especial, a concienciación da cidadanía acerca da importancia do patrimonio arqueolóxico, da súa conservación e do seu uso racional, pois constitúe unha responsabilidade común e require unha activa participación social e institucional. Os beneficiarios deste esforzo conxunto seremos todos os galegos do presente e do futuro. A nova lei de 5/2006 do 4 de maio do Patrimonio Cultural de Galicia, que entra en vigor o 16 de agosto, define o patrimonio arqueolóxico como, para os efectos desta lei, integra no patrimonio arqueolóxico de Galicia os bens do patrimonio cultural de Galicia de interés histórico, mobles e inmobles, susceptibles de ser estudiados con método arqueolóxico, fosen extraídos ou non, e tanto se encontran na superficie como no subsolo, nas aguas interiores ou no mar territorial. Así mesmo, forman parte deste patrimonio os elementos xeolóxicos e paleontolóxicos relacionados coa historia humana, as súas orixes, os seus antecedentes e o seu desenvolvemento sobre o medio. Para chegar a esta lei, hubo un tránsito, non? Como foi, en primeiro lugar, o Estatuto de Autonomía de Galicia, no que a Xunta de Galicia asume a competencia exclusiva no patrimonio cultural de Galicia. Despois, que iso foi no ano 1972. No ano 1975, crease o Servizo de Arqueoloxía, que foi unha actuación dentro do que cabe pioneira, non? Despois, máis adiante, a Lei 16/1965 do Patrimonio Histórico Español, que ten como novedades máis así salientables a creación do achado casual, a declaración en virtude do artículo 40.2 de ben de interés cultural de todos os restos en manifestacións de arte rupestre, e tamén o máis importante que a consideración como dominio público de todos os bens arqueolóxicos. Máis adiante, no 95, creouse unha adaptación que está aquí un dos países desa lei, que a Lei 8/95 do Patrimonio Cultural de Galicia, que estará vigente hasta, como dixen antes, hasta o 16 de agosto, na que se aprobará a Lei 5/2016, que, entre outras cousas, como novedades, regula actividades dos detectoristas de metais, considera a non entrega das memorias das intervencións arqueolóxicas como unha infracción leve que afectaría tanto ao promotor da obra como ao arqueólogo que dirixe a obra, establece unos prazos que, por exemplo, se solicita unha autorización para algo aos 3 meses, se non hai contestación, se considera silencio negativo, e se crea unha nova actividade que é un pouco unha postodía como é os controles arqueolóxicos que xa estaban facendo, pero que non estaban recollidos como actividade arqueolóxica. Tamén temos o decreto 199/97, que ora, coa nova lei, quedará obsoleto e entón está facendo xa un pouco o esbozo do que será o futuro decreto de arqueoloxía. Para ese decreto de arqueoloxía, esperamos contar con todos os órganos que nos podan asesorar, como o Consello da Cultura, como as universidades, como a Asociación de Empresas de Arqueoloxía, e toda aquela xente que poda estar en relación coa arqueoloxía e quera aportar algo no futuro decreto. Aquí tedes un pouco como é o organigrama administrativo da Consellería de Cultura.
que supoño que xa sabedes máis ou menos como funciona, non? A arqueoloxía é unha actividade na que o seu piar fundamental e básico é a investigación para o coñecemento. Unha mala praxis na súa execución o incumprimento de algo que a mellor pode parecer non tan importante como é a entrega de algo tan básico como as memorias, implica unha perda documental de graves consecuencias para o coñecemento da historia de Galicia. Por eso digo, cando dicen que, por exemplo, a nova lei se considera unha infracción leve, a non entrega da memoria, alguna xente podía parecerlle un pouco exagerado, pero a non entrega da memoria é unha perda documental da nosa historia que non se pode perder. Por elo, a Administración é encargada de velar, por un lado, para que non se faga ningunha obra, tanto pública como privada, que poda afectar o patrimonio cultural sen as cautelas necesarias que impidan o seu dano ou afectación. E, por outro, ademais do desenrolo legislativo que regula a actividade, é encargada de armonizar a dita actividade, velar pola calidade, deseñar plans de actuacións ao longo plazo, investir cos sempre cativos presupostos na conservación do patrimonio arqueolóxico e na súa posta en valor, controlar a calidade das intervencións, velar para que os intereses económicos dos promotores ou das empresas non primen sobre o patrimonio cultural, co seu subseguinte menoscabo, e o control do cumprimento do ordenamento xurídico. Dentro do Servizo de Arqueoloxía, entre as súas funcións está a promoción e coordinación das actuacións arqueolóxicas, que irían desde a difusión a posta en valor e a conservación, a elaboración e mantenimento do inventario de xacementos arqueolóxicos, que é fundamental e básico para a protección do patrimonio arqueolóxico, a información de plans, programas, proxectos que poden afectar o patrimonio arqueolóxico, como é desde 1991, que se fan os estudios de impacto ambiental, de protección de patrimonio cultural, arqueoloxía preventiva ou de rescate. Tamén temos, entre as funcións do Servizo de Arqueoloxía, a programación de actuacións necesarias para a conservación e posta en valor do patrimonio arqueolóxico, a elaboración e coordinación de informes, estudios, traballos de investigación e de difusión relacionados coa conservación e intervención sobre o patrimonio arqueolóxico e a tramitación, supervisión e informe de expedientes de actuacións arqueolóxicas. Inda que a actividade arqueolóxica está a repuntar, como vedes neste gráfico, levemente, dende que comezou a crise económica, esta está en crise. E vendo o minguante que é a contratación de obra pública e privada e dos presupostos dedicados á cultura, é de prever que nunca se volva a chegar aos niveis anteriores á crise económica. Polo que este debate que estamos a facer aquí debe servir para unha profunda reflexión sobre como estamos e onde queremos e como queremos ir. Na actualidade, a situación das empresas de arqueoloxía é en xeral complicada, cunha oferta moi amplia e un mercado por veces minguante, que leva a que as empresas teñan unha situación económica en xeral difícil, agravada por unhas veces preocupante polo que pode supoñer para a calidad das intervencións guerra de prezos, ás veces por debaixo do custo, que nos leva a extremar as medidas de control de calidade. E todo elo non contribúe a todo elo tampouco contribúe a excesiva atomización empresarial que existe na arqueoloxía en Galicia. Tamén é de sinalar a problemática que xenera a falta dunha titulación específica expedida pola universidade, que esta é unha falla moi grave que nos está generando montones de problemas porque moita xente que ven de outras carreiras, vamos a ver, a arqueoloxía ten un mercado laboral pequeno, pero ten unha saída laboral, por decir de alguma maneira, non? E entón, moita xente, por exemplo, de humanidades e de outras carreiras, se está reciclando hacia a arqueoloxía. O non haber unha titulación na actualidade específica xenera problemas moi graves. Como, por exemplo, se está dando casos, por exemplo, un licenciado en químicas fai un máster de arqueoloxía e, teóricamente, se pode presentar arqueólogo da Xunta de Galicia. Que me refiro que hai que facer un chamamento á universidade para que dunha vez solucione o tema da titulación de arqueólogo, porque isto xenera un intrusismo moi importante.
Bueno, a arqueoloxía, como dixen anteriormente, é unha ciencia e, como tal, a súa rama principal e fundamental é a investigación e a que debe de residir os seus principios básicos, non? Despois temos, dentro da arqueoloxía, arqueoloxía profesional, que nos últimos tempos tivo un desarrollo extraordinario e unha ferramenta imprescindible tanto de apoio á investigación como para a execución das actuacións preventivas, como poden ser as prospeccións, as limpezas dos xacementos arqueolóxicos, das cautelares, como poden ser os controles arqueolóxicos, de consolidación, de posta en valor, etcétera, que dentro da súa extraordinaria e imprescindible contribución, ás veces poden ter algúns lunares, como é a presión dos promotores e incluso ás veces un enfoque un pouco economicista das intervencións por parte das empresas. Despois temos unha arqueoloxía que podemos denominar de motivación, por decir de alguna maneira, non? Que nos últimos tempos está moi en boga, froito do interese da sociedade pola cultura e polo seu pasado, e que é un tren que non debemos deixar escapar, non? Pois esa demanda cada vez maior está baseada ao mellor nunha motivación cultural, de defensa do propio, de colaboración e de solidariedade, e incluso de aventura, plasmada en múltiples tipos de asociacións culturais, de xente que dedica o seu tempo libre en disfrutar do patrimonio cultural, en loitar por el. Iso representa parte do futuro da arqueoloxía, pola demanda que a sociedade fará dela. E, finalmente, temos unha arqueoloxía de ocasión, na que as empresas de arqueoloxía e a universidade recorren ás administracións locais e inversores privados ofrecendo proxectos de revalorización, excavación e posta en valor que quizás teñan unha vertente de excesivo localismo, non planificado e sen unha justificación científica ás veces. Na actualidade, estamos tratando de dar un maior énfasis na difusión do patrimonio cultural. Dentro dese interés por dar un maior énfasis está, por exemplo, a intención que temos de publicar en Galiciana, que é unha enciclopedia digital da Consellería de Cultura, todas as memorias de arqueoloxía que se fixou en Galicia, para que todos os investigadores, universidades e demais podan acceder online a ditas memorias. Para elo, tamén necesitamos a colaboración de todos os arqueólogos para que teñan algunha débeda de memorias pois que as entreguen, porque o que non se coñece non vale para nada. E entregar as memorias é fundamental, vaya. Que me refiro sin elas, pois é como facer unha excavación arqueolóxica pode parecer casi como un imposto revolucionario, porque se non temos a memoria, non documentamos o que se ha excavado, e sin o coñecemento do que ha pasado, pois, a pouco vale. Tamén se fan divulgacións, por exemplo, cando se fan intervencións arqueolóxicas, pois se procura que as empresas, as adjudicatarias, pois que dentro da población local, para que sepan un pouco o que teñen e valoren un pouco máis o que teñen, pois están obrigados sempre a facer pois actividades de difusión, como, por exemplo, visitas guiadas, explicación do xacemento que hai, etcétera, etcétera, non? E non quero ser un pouco negativo porque espero que chegue a parte que máis interesante que a das preguntas, non? Pero vendo en Google un día as razóns por as que a xente pode estudiar arqueoloxía, quería facer un pouco mención e recordar un pouco por que a xente a veces estudia arqueoloxía, non? E como sei por que a xente estudia arqueoloxía. Isto está sacado de Google, me refiro que non é cousa miña. Pois, entre as 10 razóns que fala unha que é unha procesión tremendamente gratificante, non? Por exemplo, cando estás excavando e atopas algún resto arqueolóxico de interese, a emoción, a alegría que te dá, eso é impagable. Tamén, outra razón pola que podes estudiar arqueoloxía é porque cambias de lugar de traballo continuamente, non? Pois hoxe tes unha excavación en Vigo, mañá en Lugo, outro día en Ourense, etcétera, etcétera, non? Tamén outra cousa que, sobre todo, botamos de menos os arqueólogos da administración, que traballas ao aire libre, que non estás metido nunha oficina, aí todas as horas estás, inda que en Galicia, sobre todo en vernos como este, pois o aire libre a veces é un pouco fastidiado, non?
sempre estás aprendendo coa xente coa que coincides, cos niveis que te salen, coa excavación que estás a facer, sempre tens que aprender cousas novas, vaya. Nunca é suficiente o que sabes. Viaxas, o que dicía antes, que tens que pasar un sitio para outro, coñecer xente, é unha profesión que gusta, a xente chama a atención, mantente en forma, incluso hasta forras en gimnasios, non? O salario é precariedade. Naide que quera facerse rico se mete arqueólogo, eso está claro, non? Pero é algo no que, por exemplo, que vas a subsistir, nunca vas a facerte rico, nin vas a estar holgadamente tal, pero é un traballo que te pode gratificar. Eu me lembro unha vez que, cando estou a bacharelato, tiña un compañeiro que era superdotado, non? Era unha persoa que collía, miraba se por riba os apuntes e xa sacaba a matrícula, non? Unha palabra. E o tío dedicouse, sendo galego, a guitarra flamenca. E un día fun a ver nunha actuación que veo actuar a Santiago e a cara de felicidade que tiña é impagable. E a veces te das conta que a veces os cartos non é todo, porque o tío pode haber estudado a carreira que quixera, sería millonario, e iso demostra que os cartos non valen para a felicidade. E despois que o traballo dun arqueólogo xenera riqueza, porque aparte de estar escribindo a historia, desenterrando o pasado, contribuye ao desenvolvemento social do país, porque é un motor económico. E, bueno, moitas grazas. Poderes agradecer este encorexamento que vos fixo para incitarvos a mantervos na profesión. Seguimos co programa. Sí, Manuel Xusto, do Museo Arqueolóxico de Ourense. Reflexión sobre os museos no proceso de xestión do xacemento que fixemos e que facemos. Bueno, bo día a todos e a todas. Agradecer, lóxicamente, a invitación ao Consello da Cultura Galega que se me fixo para participar nestas xornadas sobre o estado actual da arqueoloxía galega, das que non sei se darei boa conta con respecto ao tema que se me propuxo, porque quizá tería que falar dunha parella de feito e máis ben só son capaz de falar de un divorcio. Quero precisar tamén que quen debería estar aquí é o director do Museo Arqueolóxico de Ourense, Xulio Rodríguez, pero por razóns de axenda e compromisos previos, ele está nestes momentos aquí ao lado no Museo das Peregrinacións participando na primeira xornada profesional de museos. O tema que se me propuxo vou non abordar desde a miña doble condición de arqueólogo de formación e de profesión ao longo de bastantes anos, se ben na actualidade a miña actividade profesional se vincula ao mundo dos museos nun centro que no ano 2020 acadará os 175 anos de vida. A miña experiencia particular desde as entrañas deste museo e unha rápida panorámica histórica van ser os eixos que centren a miña reflexión, pero dende un espello que quizá está fragmentado.
Dentro da disparidade de tipoloxías e titularidades de museos, a reflexión que aquí plantexamos nace desde un museo de territorio, desde un museo provincial, que en xeral son a institución máis antiga da provincia a que pertencen, encargada de velar polo seu patrimonio cultural. Museos que teñen o seu xérmolo na segunda metade do século XIX, ben da man das Comisións Provinciais de Monumentos, caso do Museo de Ourense, ben de sociedades científicas, como é o caso do Museo de Pontevedra. Os museos de territorio, os museos provinciais, constituen, ademais, o esqueleto da museística española, por máis que este esqueleto este, na actualidade, en verbas de Luís Grau, director do Museo de León, afectado por diversas esclerosis administrativas, sendo quizá a máis grave e a que máis nos afecta, a que deriva de concebir desde a xestión administrativa o patrimonio arqueolóxico non como algo único, senón como algo bipolarizado, segundo se trate de obxectos, é dicir, de pezas de museo, de bens mobles, responsabilidade dos museos, ou de xacementos dos que proceden esas pezas, responsabilidade da unidade administrativa que xestiona as competencias de arqueoloxía na comunidade autónoma. Bipolarización que, en todo caso, se manifesta no mundo dos museos na importante merma funcional que estes teñen dunha banda para seguir mantendo a por lei recoñecida interrelación co patrimonio arqueolóxico do seu contorno ou do seu ámbito territorial. Doutra banda, unha merma tamén para crear os seus propios proxectos de investigación, entre os que se inclúe a propia actividade arqueolóxica de campo. Deste xeito, por mor desa bipolarización administrativa, o museo se ve relegado así a ser exclusivamente un mero receptor de materiais que se recuperan das intervencións arqueolóxicas efectuadas na provincia correspondente. E digo case, posto que entendemos a xestión como un todo que vai desde a planificación dunha intervención até a divulgación dos seus resultados. Divulgación que, lóxicamente, é impensable e imposible de facer sen investigación. En ese sentido, no museo non só se conservan os bens materiais mobles, senón que tamén se busca, mediante investigación, convertelos en coñecemento histórico. Coñecemento que remata na divulgación, na súa socialización, e nese sentido, a actividade dentro do Museo Arqueolóxico de Ourense, a actividade coñecida como peza do mes, resposta a ese modelo de xestión. Decir tamén que os museos de territorio, a causa da súa orixen, ofrecen nas súas coleccións un importante número de bens de índole artística, sin duda, ou maioritariamente vinculados á desamortización decimonónica, pero neles será sempre o fondo arqueolóxico o máis numeroso e crecente e un fondo que, ademais, na actualidade, se nutre dos traballos arqueolóxicos recentes. A incorporación de materiais arqueolóxicos aos museos e a necesidade de contextualizalos fixo xa que a finais do século XIX, en 1896, a Comisión de Monumentos de Ourense se plantexase unha primeira excavación de salvamento e de contextualización na Cigarrosa, en Petín de Valdeorras, descubrindo-se entón un mosaico romano e outros bens mobles que ingresaron no museo ao tempo que se daba conta da intervención a través do seu órgano de difusión como era o Boletín da Comisión de Monumentos de Ourense. A visita en 1921 de Risco e Cuevillas ao Castro de San Cibrán de Las fixo que novamente no caso de Ourense as primeiras excavacións con campañas continuadas tivesen como punto de partida este xacemento da man de Florentino López Cuevillas entre os anos 1922-1925 e baixo o amparo do Museo Provincial. Museos e arqueoloxía podemos decir que nos seus comenzos eran dous conceptos que gozaban de transversalidade de tal xeito que a evolución inicial dos museos estuvo ligada ao desenvolvemento da arqueoloxía e viceversa. Novas campañas de excavación baixo a tutela do Museo Arqueolóxico de Ourense desde 1938 de titularidade estatal se levarán a cabo desde o Museo Arqueolóxico por un equipo que articula o seu director Xesús Ferro Couselo e do que formaban parte Florentino López Cuevillas, Xaquín Lourenzo ou Taboada Chivite. Escavas entón en San Cibrán de Las, en Cameixa, en San Millán ou en Castromao. Equipo que con novos membros articulará o sucesor de Ferro na dirección do museo, Francisco Fariña Busto,
excavándose de novo en Castromao, en San Millán ou en San Cibrán e incorporándose á lista Mosteiro, San Tomé ou Baños de Río Caldo. Intervencións, todas elas, onde, ademais de investigar, tiñan a preocupación por conservar e consolidar as estruturas excavadas e por facilitar a visita e comprensión do excavado, podéndose xa neses momentos falar dunha incipiente musealización cando o concepto aínda ni sequera existía. Os museos de territorio acadaban, polo tanto, un papel de cabeceira das intervencións arqueolóxicas e de interpretación das mismas, confluindo cos proxectos vinculados ás universidades. E, sin embargo, coa asunción de competencias exclusivas en arqueoloxía por parte da comunidade autónoma e co traspaso da xestión dos museos de titularidade estatal á Xunta de Galicia, cando os museos comenzan a ver paralizada a súa actividade arqueolóxica de campo, haber disminuído o seu papel investigador dentro do seu propio medio, o territorio provincial, e, polo tanto, haber mermado o seu papel nas xestións dos xacementos. Ao tempo, ano 1988, comenzaba tamén un desenvolvemento normativo da actividade arqueolóxica mediante o decreto 62/89, hoxe modificado, entendemos para mal, polo decreto 199/1997, onde, con respecto de 1989, desaparece a capacidade de aval dos museos e das universidades respecto das intervencións arqueolóxicas. Non nos parece o máis razoable que, nunha dinámica onde a maioría das intervencións se vinculan co ámbito inmobiliario especulativo, se suprima a tutela institucional pola que entes solventes de bagaxe centenaria e referente histórico recoñecido se responsabilizaban da corrección científica dos traballos a xeito de control de calidade. Desaparición do aval que, en todo caso, se mantén na nova Lei do Patrimonio Cultural de Galicia. Visto todo isto, a reflexión que teríamos que plantexarnos é a de considerar o xacemento como un sistema que, para funcionar, necesita da sincronizada engranaxe dos seus dos motores, o motor moble e o motor inmoble. E iso significa repensar os museos, sobre todo na carencia de presupostos e de medios persoais, pero sobre todo repensar a arqueoloxía e o patrimonio arqueolóxico por lei un ben público cuya protección pouco a pouco se foi poñendo nas mans da iniciativa privada, actuando como actores ou intermediadores desa relación, a chamada arqueoloxía comercial ou contractual, na que a praxe arqueolóxica aparecía así maioritariamente mediatizada e financiada pola dinámica inmobiliaria especulativa. Baixo ese modelo de xestión, de privatización de feito, cabe decir, sen embargo, que o volumen de información histórica non experimentou un crecemento exponencial comparable ao volume das intervencións, o que fixo que pouco a pouco os museos se foran enchendo de depósitos mudos. Quizás sobrou movimento de terra e faltou reflexión. Nese contexto é evidente que a sincronizada engranaxe non se produce senón máis ben desengranaxes que son cada vez máis evidentes cando o museo intenta exercer non a súa función primaria, conservación, senón, sobre todo, a secundaria, investigación, e xa non digamos a terciaria de difusión. Así, por exemplo, e me remito á experiencia persoal e recente, a montaxe da exposición Ourense, a cidade da orixe ao século XVI, pese a ter como soporte un volume considerable de actuacións arqueolóxicas, sen embargo, a publicación dos seus resultados ata a montaxe da exposición era sensiblemente deficiente, o cal dificultaba a súa socialización. Outra reflexión que nos teríamos que facer é que ou a arqueoloxía pasa por ser investigación ou se convirte en algo insostible, dado que xerou un volume moi alto de cultura material que apenas se transforma en coñecemento. Volume de cultura material que mesmo se volve inabarcable para os mínimos niveis de persoal técnico co que contan os museos que reciben ese material. En todo caso, para converterse en coñecemento e para socializarse, vai ser necesario, como xa se está facendo, releer e rescavar nos almacéns dos museos e nos expedientes de intervencións anexos. Na década dos 90, a medida que a Administración vai cedendo aos profesionais liberais a execución práctica das intervencións, a súa vez vaise facendo cada vez máis efectiva a relegación dos museos de territorio provinciais respecto da actividade arqueolóxica. E así chegamos até a situación actual
na que, como adiantaba, os museos, desde o punto de vista legal, quedan exclusivamente como depositarios dos materiais que derivan das intervencións arqueolóxicas cando se cumpre a normativa vixente. Depósito de materiais que se complica coa nova Lei do Patrimonio Cultural de Galicia, dado que o artigo 96.3 establece que dito depósito de materiais arqueolóxicos se fará no museo, colección visitable ou institución ou centro de carácter museístico autorizado, se ven a mesma lei, no artigo 113, só prevé a creación e autorización de dous tipos de centros museísticos, os museos e as coleccións visitables. Os museos, pouco a pouco, foron quedando alleos aos plantexamentos xerais do patrimonio arqueolóxico e boa prova diso é que a Comunidade Autónoma creaba no 2001 unha rede de centros arqueolóxicos no territorio na que non se integraban os museos, pese a ser os museos os depositarios dos bens mobles dos xacementos correspondentes a esa rede. Unha rede que se definía como instrumento organizativo alrededor de tres premisas básicas: a difusión, a conservación e a investigación do patrimonio arqueolóxico de todo o territorio da Comunidade Autónoma. Deste xeito, os museos provinciais se foron sumando novos centros que recibiron unha inversión importante baixo a justificación de crear novos polos culturais, mentres os museos provinciais pasaban a un segundo plano, especialmente a nivel de presuposto. Os novos centros arqueolóxicos eran concebidos como edificios de nova planta onde primaba a presentación ao público, se ven tamén entre as súas funcións, cando menos sobre o papel, aparecían a conservación e a investigación. Unha dinámica, en todo caso, que contribuiu a abrir unha brecha entre o tradicional e o novo e a que se lle podría aplicar o dito por Almagro Gorbea nunhas xornadas de arqueoloxía en Extremadura. Parece un contrasentido que no pasado se loitara por conseguir o unísono maiores dotacións e que hoxe se camiñe dispersando e difuminando esforzos, ignorando órganos consolidados a nivel de medios, dotacións e bagaxe de todo recoñecido, e, en cambio, se creen novos espazos que queren asumir algunhas das funcións dos xa creados. O máis grave é que non se vislumbre o alcance desta negativa duplicidade. Grave problema nos museos son tamén as cada vez máis intensas limitacións á investigación. En ese sentido, a supresión dos museos como organismos públicos de investigación, como OPIs na Lei da Ciencia de 1986, implicou non poder participar nas diferentes convocatorias de I+D+I, fechándose así os museos xa con presupostos á baixa, unha porta tradicionalmente aberta. Tampouco a nova Lei da Ciencia, da Tecnoloxía e da Innovación do ano 2011 parecen querer apoiar moito a actividade investigadora dos museos, xa que di que se apoiará, pero sen sinalar como, o fomento e a incentivación da actividade dos museos, planetarios e centros divulgativos da ciencia. Ante esta situación e a caída nos presupostos, os museos non lle queda outra que recorrer sobre todo ao financiamento privado ou ao financiamento europeo, fundamentalmente a través das sociedades de amigos e colaboradores. O problema importante relacionado co anterior é que os museos, en xeral, pese a ser institucións permanentes, non teñen entidade xurídica propia, do que deriva non ter presuposto propio, non ter fondos propios, non ter posibilidade de adquirir e recuperar bens de maneira efectiva e, sobre todo, unha gravísima falla de axilidade na xestión, de xeito que a dependencia administrativa dos órganos da Comunidade Autónoma ralentiza sobremaneira, por exemplo, os trámites para o desenvolvemento de proxectos comuns, sobre todo no caso daqueles proxectos que teñen prazos de trámite moi curto ou que plantexan obligas plurianuais, o que, en síntese, supón que estes proxectos non se leven a cabo. Esta falta de entidade xurídica e a necesidade imperante de recadar fondos para a investigación se ven solventando con vontade e con iniciativa a través destas sociedades de amigos, como é no caso do Museo de Ourense, o Grupo Marcelo Macías de colaboradores do museo. Así sucedeu coa musealización do conxunto arqueolóxico de San Tomé no ano 2000 e 2003 ou coa catalogación da Alta Limia nos anos 2008-2009. Fondos estruturais europeos PRODER e da Fundación Barrié fixeron viables ditos proxectos.
As limitacións á investigación por falta de fondos son, ademais, especialmente escandalosas e dolorosas polas derivas que a veces teñen as administracións xestoras cando entran na política de grandes gastos e non en equipamentos estables nin de personal. É o caso das grandes exposicións temporais ou pasaxeiras que moitas veces nacen e crecen fora dos vellos museos xestionados por esas administracións, aínda que ditos museos si xeralmente funcionan como viveiros ou invernadoiros de fondos para ditas exposicións como se de flores exóticas ou cultivadas se tratase. Exposicións temporais que tamén hai que dicilo, moitas veces son o único recurso para conseguir financiamento das administracións, pois ven sendo dinámica común que se restaure con ocasión dunha exposición temporal e non porque así o requira o ben ou mesmo se investigue con ese motivo. Todo un síntoma, penso eu, de por onde camiñamos. Como reflexión final, quixera facer miñas unhas verbas de Rafael Azuar na súa obra Museos, Arqueología, Democracia y Crisis. La deriva documentada de los museos en España en la primera década del siglo XXI se caracteriza por una de las ratios de museos por cada 100.000 habitantes más bajas de Europa, con unos museos con bajos niveles de equipamiento y escasos técnicos que están siendo desplazados por una tendencia creciente de las administraciones por la creación de colecciones museográficas y centros de interpretación que, junto a los museos, conforman una oferta museal basada en la mínima inversión de personal, de las más bajas de Europa, con la pretensión de que, al igual que sucedía en otros sectores del país, disfrutáramos de una amplia oferta museística en la que se ha efectuado una fuerte inversión en infraestructuras, pero a bajo costo gracias a unas mínimas inversiones en personal. Quizá, e xa remato, a crise sexa unha oportunidade de reencalzamento da relación entre museos e xacementos arqueolóxicos e esperemos que non unha tromba de auga que nos leve a todos por onde non queríamos ir. Quizá, por eso, deberíamos entrar no futuro tendo en conta a brúxula do pasado e, polo tanto, recuperando os valores do público da man da racionalización de presupostos e recursos por parte das administracións e non entrando na dependencia da iniciativa privada que ten os seus propios intereses, pero ben distantes da case aínda utópica socialización do coñecemento. Creo que, permítame que rematen con esa viñeta de Forges, creo que aínda estamos moi lonxe de que os xubilados nos critiquen con ese rigor de que o están facendo na viñeta. Moitas gracias. Bueno, se están comportando todos bárbaramente porque os está desaxustando o tempo, así que a ver si seguimos así. Ahora corresponde a intervención a Rafael Rodríguez Martínez, da Deputación de Pontevedra, e a súa exposición dende a lanzada ata o Tegra, pasando por Lalín, itinerarios da Deputación de Pontevedra en materia de patrimonio arqueolóxico. Bueno, bons días a todos e a todas. Grazas, o primeiro é agradecer ao Consello de Cultura de Galicia e, sobre todo, a Rebeca, a invitación a estar aquí diante de vos e contar un pouco pois o que facemos dende a Diputación, non? Vou a falar, quizáis, do maior dinosaurio administrativamente falando que existe no Estado español, porque as diputacións xorden na Constitución de Cádiz de 1812, no caso de Pontevedra, fundas en 1836, e sigue funcionando a día de hoxe con todas as reformas constitucionais e democráticas e demais, pero digamos que é un auténtico dinosaurio a nivel burocrático, non? Eu chego á Diputación de Pontevedra no ano 2003. Chego á Diputación de Pontevedra, isto Roberto sabe ben, porque daquelas falamos, ainda que agora seguimos falando moitísimo, pero daquelas falábamos tamén moito porque cando eu chego á Diputación, chego porque a Diputación Provincial ten abertos 12 expedientes sancionadores por afeccións ao patrimonio, por diferentes obras e demais. E a partir de aí comezo a traballar, non? Dende o ano 2003 ata o día de hoxe, todos eses puntos que temos no PAMBA son as intervencións que levamos realizadas. Que ben poden ser, o sea, son diferentes tipos de intervencións arqueolóxicas, o plantexamento de
diferentes tipos de emisións de informes, porque unha das funcións que ten a Diputación Provincial pola Lei de Bases de Réxime Local ou pola Lei de Administración Local de Galicia é o dar cumprimento e cubrimento técnico, xurídico e económico aos concellos das provincias, a GAS, no noso caso, a GAS Pontevedra e Vigo, porque serían concellos de grandes concellos, non? Están fora do que sería o ámbito de intervención. Hai colaboración, pero fora do ámbito de intervención. Co cual son diferentes puntos de intervención, diferentes puntos de emisión de informes, e despois os dous puntos que están en azul, que son os concellos de Moaña e os de Bayona, requiren da nosa participación como se desempeñásemos as funcións de arqueólogo municipal para a emisión de informe, demais, porque os seus plans xerais así o teñen recollido, non? Manexando o tema da crise, o argumento da crise, é moito máis fácil pedir o apoio dunha institución provincial que non contratar a unha persoa, non? Son 62 concellos nos que desenvolvemos a nosa actividade. Por primeira vez, bueno, ese orzamento deste ano, e por primeira vez hai unha partida destinada á protección do patrimonio histórico-artístico, dividida en tres servizos diferentes. Porque hai que decir que o Servizo de Arqueoloxía dentro da Deputación non existe, a pesar de que a xente fala o Servizo de Arqueoloxía, pois non existe. Eu dependo do Servicio de Mobilidade, anteriormente infraestructuras, pero digamos que cumplimos unha función transversal a todos os servizos da Deputación. E cales son as nosas actividades? Pois as primeiras son as que desenvolvemos con fondos propios. Con fondos propios, que é o primeiro que facemos? Pois evitar esas afeccións ao patrimonio mediante prospeccións e avalacións de impacto coas obras liñais, que cada vez son menos, o seguimento de obra, despois sondaxes avaliativos previos a ampliacións de estradas e cousas así, ou a remodelacións de edificios, como a fotografía superior, que era o edificio do arquivo da Deputación de Pontevedra, no centro de Pontevedra, onde levamos a cabo sondaxes valorativas para ver que pasaba aí. E tamén, con fondos propios, facemos, aínda que a Santi non lle gusta o tema da posta en valor, pero vamos a mudarlle o nome, facemos revalorizacións culturais, que é algo que recolle a UNESCO, que di que, por certo, é unha das recomendacións que fai, que tanto as administracións regionais como as nacionais, unha das funcións principais que teñen que facer é eso, incidir na revalorización do patrimonio histórico para fomentar a concienciación propia, revalorizar a concienciación social, non tanto o elemento histórico, sino a concienciación social. Por eso, levamos a cabo, pois eso, intervencións pequeniñas sobre elementos como pode ser ese petroglifo de Ponte Caldelas ou o petroglifo do Jorcolado na parroquia de Eiras, no Rosal. E a partir de aquí, digamos que eso é a parte que puidemos diseñar ou que puidemos artellar, evitar que as nosas obras, que os nosos actos incidisen negativamente sobre o patrimonio arqueolóxico. E a partir de aquí empezan a chegar toda unha serie de cuestións, de elementos e, sobre todo, de financiacións que por suposto, chegan todas do saco de proxectos europeos. O primeiro proxecto que nos tivemos que enfrentar foi o Vías Atlánticas, que emanaba un proxecto Interreg 3A, un proxecto no que participaban 11 administracións diferentes, nas que estábamos 6 españolas e 5 portuguesas, e que oscilaba en torno a vía 19 a vía 20. Era un proxecto moi pequeniño, o que se fixo basicamente foi unha serie de sondaxes, no noso caso, unha serie de sondaxes e despois a sinalización dun presunto percorrido da vía 19 pola provincia mediante sinais de rúa, establecementos de guías e cosas así. Un proxecto, xa digo, moi pequeniño, pero que tivo unha difusión moi importante. Esta difusión importante foi o que fixo que, hai que decirlo así, a nivel político, a arqueoloxía desatase interese e se volcase a institución, se volcase de algún xeito no traballo, non? E por eso seguimos tirando do saco europeo e chegan outros proxectos, como o proxecto Pousadas do Salnés, Pousadas Sardín do Salnés. Un proxecto que
De entrada, nada tiña que ver con arqueoloxía, senón que era a creación dun produto turístico accesible mediante 4 establecementos, pero que a maiores se creaban rutas de sendeirismo accesibles e se propoñían 2 intervencións arqueolóxicas, que son esas que temos aí, a da Lanzada e a de Monte do Castro, con todo o que elo supuxo a nivel arqueolóxico, con todas as novedades que supuxeron a nivel arqueolóxico e demais. Outro proxecto máis, o proxecto de Podeza. Tamén, un proxecto con 5 liñas de intervención moi potentes, nas cales había 2 patas arqueolóxicas tamén coas que nos tivemos que enfrentar. Unha que tiña que ver coa recatalogación dos castros da comarca do Deza. Para poñelo en valor, pois ben, fixemos unha recatalogación e dimoslle unha volta de torca a maiores, porque a maiores dunha prospección ou uso, o que se aproveitou foi o proxecto para poder facer unha prospección xeomagnética e acadar toda unha serie de resultados realmente significativos, non? A partir de aí, hai outras 2 patas. Unha que ten que ver co establecemento dun equipamento, o Centro de Gestión do Coñecemento Arqueolóxico do Pazo de Liñares, en Lalín, que basicamente xorde, despois de tamén moito reunirnos e moito falar e demais, a min como arqueólogo, o primeiro, agora que falaba Roberto das memorias, e Luís tamén falaba onte tamén das memorias, eu tamén teño que falar das memorias, pero un dos problemas que temos os arqueólogos é, obviamente, o tema dos materiales. Que se tes unha intervención pequeniña con 5 anacos de cerámica, pois non tes problema. Pero se te enfrentas a 70.000 pezas ou 140.000 pezas ou 200.000 pezas, o problema é que non podemos gestionar ese material, porque estamos enterrados en vida para poder sacar adiante ese material. E dai xurde a idea de crear o equipamento de Liñares, que aínda non está funcionando, de feito, pero que a idea é crear un equipamento que dé apoio, que dé cobertura a todos os profesionais que nos dedicamos a isto para poder xestionar eses materiais, para darlle esa cobertura, pois mediante algo tan básico como lavado, siglado e inventariado. E coller, facer eso e darlle o director de intervención e dar saída e cerrar eses expedientes que nos teñen, como xa digo, afogados en vida. Esa idea coa que xurde Liñares, esa idea coa que nace, que esperemos que algún día se poña a andar así, pero que de momento, e aí sí que estou tamén de acordo co que dicía Xusto, de momento, por cuestións de personal, porque non temos personal, pois a cousa está parada. E despois, como podemos trasladar a poboación todos eses datos que se recolleron no campo na prospección dos diferentes castros do Deza e demais? Pois a través, non dun centro de interpretación, pois senón dun centro de coñecemento básico, que é o Castro Deza, que xogamos coa doble palabra, porque non vamos a contar solamente arqueoloxía, o que facemos tamén é contar que é a comarca do Deza dende o punto de vista da súa cultura. E un elemento básico que o recollía o proxecto era a súa gastronomía. Pois a partir de aí mesturamos e crease eso, un pequeno centro no concello de Lalín que dá cabida aos resultados que acadou a prospección, as diferentes prospeccións que se fixeron, a recollida de traballo etnográfico mediante lendas e demais, que tamén está a piques de abrir. E despois unha remodelación, algo que foi realmente polémico, como casi todo o que facemos, que foi a remodelación das salas de arqueoloxía do Museo de Pontevedra, a partir deste proxecto, non? Outro novo avance no noso traballo é o que xurde de asinar o protocolo para a revalorización dos xacementos galaico-romanos da provincia de Pontevedra entre o Ministerio de Fomento e a Deputación de Pontevedra, algo que se firma o 14 de marzo de 2015 entre a ministra en funcións e o expresidente da Diputación. É un proxecto que plantexa unha intervención sobre 18 xacementos concretos, unha intervención de xeito global, pero dividindo as partes, non? A Diputación se encarga dunhas partes, que serían as excavacións de determinados xacementos, e despois a limpeza, algo básico, a limpeza e mantemento dos elementos integrantes dentro deste proxecto. E o resto correría de cargo do Ministerio de Fomento, esperemos que así sexa. A día de hoxe,
Temos 3 intervencións en aberto, por dicirlo de algún xeito, non? O Santa Trega, o Castro Alobre e o Mercado dos Mouros en Valga. 2 delas xa pechadas, no traballo de emisión de informe porque apremia, outra en proxecto, non? Con eso, no caso do Trega, foi intervención sobre o barrio sector Mergelina, 2.000 metros cuadrados, 9 meses de intervención, e con resultados realmente interesantes, porque pensábamos que era ou digo sempre, unha operación quirúrxica rápida e sinxela, e iba a ser unha limpeza, unha rescavación, e ao final converteuse nun odisea con moitísimas unidades estratigráficas, moitísimos materiais, máis de 40.000 pezas, e unha complexidade de superposicións de estruturas realmente maravillosa, non? E como damos salida a todo isto? Porque unha cousa é falalo, outra cousa é parece que estamos atesorando información para... Onte falábamos da falta de acceso a información e demais. Pois tratamos de irlle dando saída a todos estes brutos que xeramos. Primeiro, o sea, a través do noso traballo de xerar coñecemento e, sobre todo, de ter un rexistro arqueolóxico en condicións, que tamén o comentábamos onte, o que dicía César no debate, que é importante ter un rexistro arqueolóxico completo e ben feito, pois, basicamente, esa é a finalidade das nosas intervencións. Despois xa nos meteremos con temas interpretativos, nós ou quen sexa, porque os materiais e os datos están aí. Pero a maiores deso, é básico, entendemos que é básico para o noso traballo. Somos unha administración pública co cual temos que dar a coñecer o que facemos, mediante charlas, mediante webs, mediante pequenas exposicións itinerantes, mediante o que vendes abaixo, que un vídeo que se fixo para a presentación en Fitur deste protocolo que se asinou entre o Ministerio de Fomento e a Diputación, que é o vídeo administrativo feito por unha administración máis visto da historia de YouTube, eso, con charlas nos diferentes nos entornos onde vamos actuando, o seguimento mediático que ten a arqueoloxía é indudable, é un produto que se vende moi ben, aínda que sone moi mal falar entre arqueólogos de produtos a nivel económico, pero un produto que se vende moi ben. No caso da Lanzada chegamos incluso a ser parte das chirigotas do Entroido, porque as nosas intervencións foron asumidas pola comunidade local, e despois que o noso traballo, e o vemos aí, ten salida a nivel investigación, non a nos que nos facemos, senón a que fai Rebeca Tallón, a que fan Eduardo e Víctor coa malacología, e outra das cousas que tamén decíamos que adolecía a arqueoloxía galega, de que é o meu xacemento, da propiedade das intervencións. Pois a Lanzada foi para eso un sitio excepcional, e por eso teño a fotografía de arriba con Francisco Fariña, porque en todo momento estivemos falando, Paco foi un apoio fundamental para poder levar a cabo ese proxecto, ademais de todos os compañeros do traballo, dos cuales estamos bastantes aquí na sala, pois o contar co director dunha intervención anterior que nós fomos a rescavar e que nos prestase todo o seu apoio e todos os seus materiais, pois tamén foi importante, rachamos un elemento importante dentro do que é esa compartimentación da arqueoloxía da que falábamos onte, non? E, por último, non somos orixinais. Non é que con todos os pros e contras, con todo ben e o mal que o fagamos, que indudablemente temos miles de milleiros de erros no que facemos, non somos perfectos, nin o pretendemos co noso traballo, pero non somos únicos. Aquí teño exemplos de outras diputacións provinciais do Estado español que levan a cabo tarefas similares que levamos nós. Para min o exemplo, o espello, xa que estamos falando de espellos, no que temos que mirarnos é o caso de Jaén. Jaén é moito máis que 6 millones de oliveiras. Jaén é unha diputación que funciona de xeito extraordinario a nivel o que a nos interesa, a nivel da arqueoloxía. Ten un servizo de arqueoloxía que funciona perfectamente cos servicios de arqueoloxía municipais, que funciona perfectamente coa universidade e que levan a cabo proxectos entre todas as partes, con resultados como pode ser o da Batalla de Baécula ou a excavación de Cástulo. E despois, a Deputación de Castellón, de todos coñecida, non por cuestións arqueolóxicas, sino por outro tipo de cuestións, que crea o Servizo de Investigación Arqueolóxica e Histórica con resultados tamén
espectaculares, non? E despois, quizáis, o caso máis lonxevo que a Diputación de Huelva, que dende os anos 80 ten un servicio de arqueoloxía funcionando con excavacións, con publicacións e demais, que tamén é un exemplo a seguir. E, basicamente, isto é todo o que nós estamos a desenvolver. Son así moi rápido na presentación, e eso, como decía Roberto, esperemos que despois no debate pois podamos, con preguntas, dimes e diretes, podamos sacar isto adiante. Ben, pois para finalizar a intervención de Marco Antonio Rivas, arqueólogo municipal da Coruña, que titula a súa intervención é que hai dos concellos, xestión dende outras administracións. Moitas gracias. Bueno, teño que empezar dando as gracias ao Consello da Cultura Galega pola invitación, en particular a Rebeca por chamarme para poder participar neste debate. Un raro debate, porque estamos a falar de arqueoloxía e non de arqueólogos. Entón, eso permite plantexar as cuestións dunha maneira constructiva. Iba a empezar a miña exposición de outra maneira. A verdade que un pouco a exposición de Roberto Pena faima cambiar. Teño que dicir que eu son licenciado en Humanidades, levo 14 anos dedicándome a arqueoloxía e non me considero un intruso. Plantexei a exposición en 3 partes. A miña idea era non só contar o que estou facendo, que tamén o fago, e, sobre todo, non tanto que fago, sino como intento facer, que creo que é importante. Creo que se está plantexando moito que se fai, pero creo que o importante é como estructurar e como facer o traballo, é dicir, como dar continuidade aos proxectos que estamos a facer. E, por outro lado, por de manifesto algunhas cuestións que xa adelantaron os meus compañeiros, como son os modelos de xestión que se están a levar a cabo na arqueoloxía, se estos están sendo efectivos ou non, se a lei está definindo explícitamente os ámbitos nos que se pode aplicar o método arqueolóxico, e, por outro lado, que é un arqueólogo. Nestes momentos, penso que un arqueólogo está moi ben definido no decreto, estemos ou non de acordo, pero, gracias a Dios, vivimos nun estado de dereito no que impera o imperio da lei. A primeira parte, falo das funcións do arqueólogo municipal e os seus ámbitos de actuación. Expoño cales son as funcións do arqueólogo municipal segundo a relación de postos de traballo do Concello da Coruña, os ámbitos de actuación do arqueólogo municipal, en que lugar se atopa na toma de decisións e as estrategias de actuación e os modelos de xestión que estamos desenvolvendo e hacia onde queremos ir. Unha segunda parte, as relacións coas outras administracións, e unha terceira parte, onde dou un punto de vista sobre a situación actual, obviamente particular, e atrévome incluso a facer un análise e a intentar aportar algo por si pode ser algunha solución ou crear líneas a outra xente para aplicar solucións a unha situación dramática que este momento vive a arqueoloxía. E cales son as funcións do arqueólogo municipal segundo a relación de postos de traballo do Concello da Coruña? Pois son múltiples. Emitir cuantos informes técnicos sean precisos en el ámbito de su competencia profesional para la tramitación de los distintos expedientes, velar por la protección del patrimonio histórico en aplicación de la legislación vigente. Es curiosa esta parte porque no solo se queda dentro del ámbito de la arqueología, sino que lo amplía al resto del patrimonio histórico. Elaboración de proyectos, informes, memorias, valoraciones, cálculos, estudios, etcétera, en materias propias de su competencia profesional. Realización de funciones inspectoras en las materias propias de su competencia profesional y en el ámbito de urbanismo e infraestructuras. Y asesoramiento en materia propia de su profesión. Y, en general, todas aquellas actividades no especificadas que te mande tu jerarca superior. Bien,
E onde está integrado o arqueólogo municipal? Pois está dentro da área de infraestructuras. En moitos debates, pois falase do arqueólogo da área de infraestructuras. Estamos convertindo a arqueoloxía nunha edificación, nun edificio. Estamos falando moito da arqueoloxía como coñecemento científico, pero ás veces non nos damos conta do que supón o noso traballo. Nós, cando documentamos unha estrutura arqueolóxica nun ámbito, estamos a facer lei, é dicir, a clasificación do solo, o seu valor, incluso o seu uso, están condicionados polo noso traballo. É curioso que unha memoria técnica dun control arqueolóxico onde aparecen estruturas, pois se coste o que é o traballo arqueolóxico efectivo. Pero, sin embargo, non se está a valorar económicamente, os arqueólogos non están a cobrar, digamos, ese grado de responsabilidade. E por que está o arqueólogo dentro da área de infraestructuras? En parte foi por unha petición do que naquele momento era o director da área de infraestructuras, pero tamén foi por unha decisión propia. Por qué? Porque eu entendín que nesa área era onde era o mellor lugar para integrar dentro da trama urbana, dentro da cidade que se estaba proxectando, os diferentes xacementos arqueolóxicos de titularidade municipal e privada. Por outro lado, a área de infraestructuras é a área que ten personal técnico cualificado de apoio que me podía servir de apoio a min para redactar os meus proxectos. E, de feito, gracias ao apoio do persoal da oficina técnica da área de infraestructuras dirixida por Fernando Esteban, de verdad que os proxectos arqueolóxicos penso que melloraron en canto a calidade. Pero se hai un técnico no que se fai patente a transversalidade é o arqueólogo municipal. Eu non só traballo para a área de infraestructuras, traballo no ámbito do planeamento urbanístico, tramitación arqueolóxica das obras de urbanización promovidas por institucións públicas e privadas, tramitación dos expedientes arqueolóxicos relacionados con licencias urbanísticas, tramitación dos expedientes arqueolóxicos de outras áreas e concellerías do Concello da Coruña, xestión e arquivo dos expedientes arqueolóxicos que tramita o Concello da Coruña. Remato dicindo que este ámbito, que, digamos, ademais de que é o ámbito do coñecemento, é o ámbito do negocio e onde realmente os técnicos de administración, en moitas ocasións, temos que baixar ao fango e decir moitas veces que non para impedir que se fagan afeccións contra o patrimonio arqueolóxico. Incluso, ás veces, indo en contra dos nosos superiores. Donde se coloca o arqueólogo municipal? En que posto? Bueno, aquí falta o alcalde, pero, bueno, a xente máis directa sería o concelleiro, estaría no punto máis arriba, o director da área de infraestructuras, o xefe de servizo de infraestructuras e o arqueólogo municipal. Que implica isto? Que é moi complicado establecer un modelo de xestión. Esta parte estou indicando que coa nova lei dá moitas competencias aos concellos no caso de que se faga un convenio e de que haxa personal e os concellos teñan persoal e recursos para asumir esas competencias. Ben, pois eu penso que, ademais diso, deberíanse establecer moi ben cales son as competencias desos técnicos que traballen no concello a hora de tomar decisións. É dicir, non pode ser que teñan 3 persoas por enriba. Que modelo de xestión estamos a vivir ata o momento? Bueno, pois eu coido que nestes momentos xa sei que é normal que a xente, sobre todo, a xente que se dedica a empresa privada, teña unha perspectiva moi pesimista, porque é que é normal, é unha situación moi complicada, pero eu penso que neste momento estamos nun momento de transición. Si ben volvemos dun modelo no que a burbulla inmobiliaria na que todos participamos e a gozamos, pero ahora estamos a sufrir, pois xeraba obras e nós, en paralelo a esas obras, íbamos facendo tamén os nosos traballos. E o que imperaba era a licencia, é dicir, o xeto do traballo. Sabemos que a maior parte das actividades arqueolóxicas que hai en Galicia teñen como clientes un promotor que lles demanda unha tramitación rápida das licencias, nada máis, nin lles pide que fagan coñecemento, nin lles pide que fagan xestión do patrimonio. Por qué? Porque o objetivo do promotor é gañar cartos. Entón, os arqueólogos privados teñen que satisfacer esa demanda.
Por qué? Porque, en parte, o único que lle está pagando o arqueólogo é o promotor, non a administración. Igual as cousas, como comentábamos antes, as cousas poderían cambiar se esa parte de investigación, esa parte de redacción de memoria, a costease a administración. Podemos dicir, temos poucos recursos en cultura. Bueno, pois se temos poucos recursos en cultura, entón haberá que cambiar a normativa, que non podemos establecer unha normativa que logo non se pode levar a cabo por falta de recursos. É un modelo que deu traballo a maioría dos arqueólogos en Galicia, pero que non foi capaz de crear un nicho de mercado laboral estable. É dicir, na época das vacas gordas non fomos capaces de establecer un nicho de mercado laboral estable. A repercusión do traballo arqueolóxico queda desvirtuado cara a opinión pública e cara aos propios arqueólogos. Por qué? Porque o xeito do traballo é a tramitación. A maior parte das veces é a tramitación, non é a investigación. A administración, o mundo académico, os arqueólogos son departamentos estancos en posibilidades de conexión, é dicir, non temos conexión. Non hai, digamos, sentido corporativista neste caso. As inversións sobre o patrimonio arqueolóxico tiñan por exento a obra, a excavación, sen unha perspectiva a medio e longo prazo, é dicir, a hora de redactar un plan especial, moitas veces se plantexaba que quero eu facer no futuro, é dicir, se quero facer un parque, o que fago é redactar un plan especial para facer efectivo ese parque. Pero coido que un plan especial o primeiro que ten que facer é protexer o elemento e a partir de aí facemos o resto. En estes momentos somos herdeiros dese sistema. Se ven, como dixen, estamos nun momento de transición e eu espero, teño a esperanza de que vaya a mellor. Por qué? Porque igual estamos a entrar nun modelo de economía sostible, diferente, onde o crecemento vai ir máis a modiño e que vai permitir, é posible que, se somos listos, permita crear unha estrutura estable de traballo. Por qué? Porque os arqueólogos, ainda que a nova lei non o poña de forma explícita, coido que podemos decir moito na ordenación do solo, na conservación da paisaxe, en definicións de territorio histórico, etc. Pero, bueno, igual en isto, igual teñen que entrar outros máis profesionais que non só licenciados en Historia. Isto lévanos a ver con optimismo o futuro, pero hai que defender os nosos ámbitos de actuación que van máis aló da actividade arqueolóxica definida na nova lei. E que pasa na Coruña? Pois, obviamente, eu son o único arqueólogo que hai en Coruña, levo traballando no Concello desde o ano 2011, en estes 5 anos non dá tempo a establecer un modelo de xestión nunha cidade tan complicada de xestionar como é a cidade da Coruña. Pero sí que é verdade que estamos a intentar aplicar unhas liñas de actuación que poñan as bases dese posible o futuro modelo de xestión. E que fixemos? Bueno, as actuacións, realmente, esas liñas de actuación empezaron a facer efectivas no ano 2012, porque entre o ano 2011 e 2012 a miña preocupación máxima era que nas obras houbera arqueólogo, e que en canto aos xacementos de titularidade municipal, que é o que se tenta facer? Bueno, pois partindo dunha idea básica, proxectos de ciclos cortos e cun orzamento definido, aínda que logo a perspectiva fora a medio ou longo prazo. Por que actuacións de ciclos cortos e con orzamento máis ou menos definido? Porque tipo ter un proxecto a longo plazo, pero se te faz proxectos de ciclos cortos, se a liña de actuación que estás facendo é equivocada, permíteche modificar, é dicir, tomar decisións según vai desenvolvendo o seu proxecto. E logo, por unha estrategia de actuación que eu coido que non se está aplicando en moitas zonas, pero que pode ir bastante en paralelo ca arqueoloxía social que está desfalando ou defendendo moitos de vos. Se ven as estrategias da burbulla da construción era facer proxectos grandes, acabados, digamos que o que pretendía era xerar a demanda, pois aí corres o risco de fracasar. Ben, eu coido que os xacementos nese modelo de economía sostible, moitas veces o único que temos que facer como primeiro paso é facer unha limpieza, é dicir, facerlle un lavado de cara aos xacementos e dotarlles de uso.
Para que? Para ter un usuario tipo, un perfil tipo de persoa que usa ese xacemento. Unha vez que coñeces esa demanda, ti podes ter dúas opcións, unha de dúas, crear nova demanda, mantendo a existente, e establecer as líneas de actuación que van facer medrar o xacemento. É dicir, os proxectos deberían medrar en base a esa a demanda da sociedade, non crear unha demanda desde arriba sin ter unha demanda preexistente. Entón, por iso, proxectos de ciclos cortos con proxectos definidos e pensando a curto plazo, pero a medio e longo plazo tamén. Neste modelo, unha parte moi importante é a conservación dos xacementos. Unha vez que gastamos entre o 2013 e 2014, fíxose un gasto en inversión bastante grande, porque había xacementos como o Forte de Valparaíso, que era un elemento que era a Vic, que estaba dentro dun parque público e que incluso facía peligrar a xente que está, os nenos que estaban xogando en torno do Vic, porque era un nido de lixo e de ratas. Pois unha vez realizados esos traballos de inversión, pois o que nos queda? Pois o proxecto de conservación preventiva do patrimonio cultural, que redactou aquí, está presente Purificación Soto. E cal é a liña deste proxecto? Levamos tempo facendo, porque realmente a idea non é desbrozar periódicamente os xacementos, sino que a idea é crear un protocolo no que é a conservación preventiva que nos permita ter un mapa de patoloxías e ver a medio prazo poder ter unha diagnose, un historial de patoloxías do xacemento e ver se o que estamos facendo o estamos facendo ben ou mal. E tamén que se haga máis barato o traballo de conservación. A día de hoxe estamos está en fase de contratación. A redacción é do ano 2015, mentras a vegetación sigue medrando, pero estamos na administración e os plazos que manexamos son isos. No eido das licencias urbanísticas, pois, eu penso que aquí non hai, eu como técnico non teño ningún tipo de dúbida. O modelo é o que está establecido. O cumprimento do PEPRI, o cumprimento do Plan Xeral, a Lei de Patrimonio Cultural e do Decreto de Arqueoloxía, non hai máis. Unha licencia non se negocia, ou se cumpre ou non se cumpre. As licencias cumpren ou non coa normativa sectorial vixente en materia de patrimonio cultural. E a conservación do patrimonio cultural está por riba de calquera interese particular, ao tratarse dun interese público. O cumprimento destas tres ideas básicas, claro, son o berce da falta de entendemento entre a arqueoloxía e os promotores. Podemos falar de concienciación, pero penso que neste ámbito concreto, outro caso, é moi difícil. É dicir, estamos no mundo do negocio. A administración quere protexer o patrimonio e os promotores queren gañar cartos. Entón, aí, a comunicación é complicada. Que non digo que non se poida xerar. Parte segunda. Relacións con outras administracións. Neste momento, a única relación directa que teño é coa Xunta de Galicia. Neste senso, ainda que é raro que no ámbito da arqueoloxía se falen ben de outras administracións, teño que falar do bo facer da xente que traballa dentro da Comisión Territorial da Coruña, porque ás veces, sobre todo, naqueles expedientes que son moi complicados, sí que supoñen o colchón donde apoiarse para decir no, que moitas veces hai que decir no, incluso por riba en contra dos intereses dos xefes. En beneficio do patrimonio cultural, eu coido que tanto a administración autonómica como a administración local e incluso as empresas estamos condenados a entendernos se queremos salir desta situación de enquistamento da profesión. En canto á miña visión da situación actual, que é un punto de vista obviamente personal, dentro da miña experiencia vital traballando dentro do Concello da Coruña, o problema é que non creo que haxa que cambiar a estrutura administrativa ou igual si facer pequenos cambios, sino que hai que dotar de recursos a arqueoloxía. Sobre todo porque a arqueoloxía, digamos, a custodia dos bens culturais
Non é unha inversión, non é un gasto, é un deber que teñen que facer as administracións. Entón, se non teñen cartos, terán que buscalos. Pero o que non podemos é, por falta de cartos, deixar en barbecho pois o 60 ou 70% dos xacementos arqueolóxicos. Unha cosa que sí que se pode achacar ao modelo que hai actualmente na arqueoloxía é que estamos levando a arqueoloxía a unha institucionalización. As institucións estamos roubando o patrimonio cultural á sociedade. Eso non se pode consentir. É dicir, unha institución non pode institucionalizar e politizar o patrimonio arqueolóxico. Nós estamos para facer posible que a sociedade poda disfrutar e usar o patrimonio, non para únicamente marcar as pautas. Plantexo se ese é o camiño da institucionalización do patrimonio arqueolóxico. Esta carencia de recursos maniféstase en moitísimas cousas, obviamente. Incapacidade para inspeccionar as obras e o desenvolvemento das actividades arqueolóxicas con elas relacionadas que se estean a executar. Dende a Administración non se está a establecer un mínimo de calidade que vaya máis aló do establecido polo Decreto 199/1997 que regula a actividade arqueolóxica. A actividade arqueolóxica transformouse nun trámite administrativo que establece desde a Administración e que é executada por un promotor. Esa situación carga a responsabilidade da boa execución sobre os arqueólogos profesionais que teñen que satisfacer as demandas do seu cliente. Coa crise da construción, a arqueoloxía sufre a súa crise particular, manifestada nunha reducción dos prezos e precariedade laboral. E ante esta situación dramática, eu casi diría que a Administración debería actuar de oficio. É dicir, ainda que moitas veces pensemos que unha cousa é a Administración e outra cousa é a empresa privada, hai que decir que a pérdida de calidade de traballo, a pérdida de traballo dos arqueólogos inexorablemente vai afectar o patrimonio cultural. Entón, si, já estou claro. Entón, eu penso que, por responsabilidade e por ética, entendo que a Administración debe apoiar a que as empresas salgan desta situación. Por lo tanto, hai que baixar o fango, non queda outra, desde o meu punto de vista, e regular a calidade. É dicir, non tanto decir quen pode traballar ou non dentro da arqueoloxía, sino regular e legislar como ten que ser un proxecto, que información ten que ter unha memoria técnica, que documentación ten que ter un informe valorativo, cantas visitas ten que facer o arqueólogo nun control arqueolóxico, todo eso hai que explicitalo. Non podemos quedar na ambigüidade de decir, non, un control é un seguimento e cada arqueólogo vai cando lle peta. É imposible explicitar todo, pero é necesario establecer uns marcos para establecer un mínimo de calidade a falta dun colexio profesional. Os concellos, como se pode regular o traballo dos concellos? Pois, se os concellos utilizan en gasto corrente a súa conservación, as inversións en conservación e mantemento, deberían facelo explícito. É dicir, se os concellos teñen que custodiar o patrimonio, teñen que facer explícito o que gastan anualmente na conservación do patrimonio. Deberían presentar anualmente tamén un plan de conservación preventiva para manter os xacementos do seu termo municipal, articular a colaboración entre as administracións autonómicas e locais, establecer mediante decreto e ordenanzas os mínimos de calidade. Entendo que a memoria técnica e a xestión dos datos o debería pagar a administración. Un pouco establezco a definición de patrimonio arqueolóxico e a contraposición que hai na definición de actividades arqueolóxicas. É dicir, un ben de interés histórico mueble e inmueble pode ser un edificio ao que se lle pode aplicar o método arqueolóxico. Sin embargo, dentro das actividades arqueolóxicas non queda nada claro se eso precisa autorización previa da Xunta de Galicia ou non. Non o deixa claro un pouco a actividade arqueolóxica non ten que estar asociada a unha remoción de tierras. A arqueoloxía é o suficientemente importante para que non só haxa o punto de vista dun historiador. A arqueoloxía é moito máis, afecta moito máis a sociedade, a forma de vida da xente, o espolio sobre calquera ben catalogado ou calquera xacemento arqueolóxico supón parte dunha perda da memoria colectiva dun espacio xeográfico concreto e, polo tanto, creo que nos debemos tomar máis en serio o que é a definición de arqueólogo.
quero recordar que o que di o título 5 do Decreto de Arqueoloxía é unha titulación superior con estudios de prehistoria e arqueoloxía con experiencia recoñecida na actividade que se vai a desenvolver. No ano 97, cando me matriculei en Humanidades, en Lugo, unha cidade con uns xacementos arqueolóxicos importantes, unha das áreas laborais que ofertaba a facultade era a arqueoloxía, ten estudios de prehistoria e arqueoloxía, e despois de 14 anos, coido que non son, dedicándome a isto, coido que non son un intruso laboral. Falo por min, pero podería falar por moitos compañeiros que tamén son licenciados en Humanidades, Arte, Xeografía ou o que sexa. Moitas gracias. Ben, como estou aquí subida, me corresponde, teño dereito a preguntar primeiro, entón vou facer un pequeno apuntamento, cambiando un pouco o zoom da cuestión. O que tendes falado é un pouco da xestión desde cada un dos vosos ámbitos, é dicir, que tipo de actividades se desenvolvedes, como se xestionan esas actividades, pero non tanto desde unha perspectiva máis global da arqueoloxía galega. É dicir, existe un modelo de xestión da arqueoloxía galega, hai unha distribución de competencias, hai unha estrategia que se traduza nun modelo de xestión, é dicir, un pouco un tema que saiu así dunha maneira indirecta era o tema a relación dos museos, a rede de centros, agora aparecen outros centros creados desde outras administracións. Todo iso responde a un modelo, ou debería responder a un modelo. Os recursos públicos xestionanse, cada administración xestiona os recursos públicos, os recursos que ten a súa disposición, contando ou encadrando esa xestión nun ámbito xeral da arqueoloxía galega e se a xestión desas administracións debería ter algunha relación coa investigación. Se deberían fomentar liñas de investigación que son fundamentais ou importantes para a xestión do patrimonio cultural ou non, eso debería quedar ao albur, a decisión dos centros de investigación e dos intereses dos investigadores. Bueno, a perspectiva que se pode ver na práctica é que creo que non hai un modelo de xestión. En parte é difícil establecer ese modelo de xestión porque cada ámbito que traballa no contexto da arqueoloxía, tanto académico, da administración local, Xunta de Galicia, museos, traballa dunha forma diferente a súa forma de xestionar. O único contacto que temos moitas veces é unha resolución, unha autorización, reunións sobre, en ocasións por expedientes complicados, pero esa falta de comunicación entre os diferentes ámbitos da arqueoloxía coido que fai complicado que se establezca un modelo de xestión común. Eu penso que esa comunicación podería facilitar, por un lado, as tramitacións e, por outro lado, mellorar a calidade do traballo. Eu supoño que nos museos, non sei o que pasa en Ourense, pero cando estuve nun museo de becario, nun museo de Galicia, pois non había un formato, por exemplo, algo tan básico como un formato de caixa onde guardar os materiais, non existía, ou unha base de datos común para xestionar a cultura material moble, tampouco existía. Cada arqueólogo, en función das caixas, o tipo de caixa que encontrara, se era Nike ou Reebok, guardaba os materiais aí e os entregaban despois no museo. O mesmo podemos decir das fichas de campo. Cada arqueólogo ten uns campos que considera importantes para documentar as diferentes unidades estratigráficas. Non hai un modelo estándar de traballo para, no futuro, poder traballar en bases de datos comuns onde a xestión da información poida ser manexada de forma máis eficaz. Entón, digamos que esa falta de... E logo, no ámbito académico, onte non puiden ir pola tarde, pero sí que estiven un pouco preocupado polo que se falaba,
a xente se queixaba esa ausencia da xente da administración no mundo académico. Onte pola mañá dicían que a arqueoloxía profesional afastouse nun determinado momento do mundo académico. Ben, eu penso que agora mesmo chegou o momento tamén de que o mundo académico se achegue ao mundo da profesión. Por que? Porque a arqueoloxía de obra, se ven os arquitectos e ingenieros, son profesións moi tecnificadas, os arqueólogos, cando temos que enfrentarnos ou debatir con eles nese nivel de tecnificación, pois non o temos. É dicir, un arqueólogo, o 90% dos arqueólogos non sabemos elaborar un orzamento. Non sabemos, os proxectos non teñen pliegos de prescripcións técnicas. A hora de facer unha sondaxe, si cumplimos a normativa patrimonial, pero entra outra normativa, como xestión de residuos, seguridade e saúde, se estás actuando sobre un muro de máis de 1,5 metros, 2 metros, tens que facer estudios de cálculo. Todo iso non está nos proxectos arqueolóxicos. Na formación arqueolóxica tradicional tampouco se fai. Entón, a hora de debatir de ti a ti con un ingeniero ou un arquitecto, pois moitas veces, a non ser que a experiencia xa che vaya marcando un pouco por onde van, pois meten uns golazos por toda a escuadra. Entón, eu penso que a universidade ten que dotar desa formación técnica, é dicir, a formación arqueolóxica ten que estar máis tecnificada e adaptada. Outra cousa é a especialización. Eu teño na mente o arqueólogo navalla suiza, é dicir, o arqueólogo que escava, que documenta as unidades estratigráficas, que fai os planos, que fai o registro topográfico. Ora, co tema da fotogrametría e o dron, tamén temos que aprender a manexar un dron. Eu penso que temos, esa tecnificación nos debería ir orientando hacia a especialización, non tanto dentro do mundo académico, que xa hai, como si do mundo da empresa privada. É dicir, haberá arqueólogos que poidan facer lectura de paramentos dentro dun proxecto de restauración, outros arqueólogos que poidan facer sondaxes, pero logo, se é posible que algún día podamos comunicar os resultados, pode haber arqueólogos que se especialicen na difusión, na elaboración de planos base para poder ordenar como é debido os xacementos, ou que se dediquen ao ordenamento do solo, etc. Eu penso que necesitamos a universidade tamén dentro dese ámbito para ir mellorando a profesión. É dicir, para mí non hai un modelo de xestión. Eu, en relación co que apuntaba Marco, primeiro, querría matizar tres cousas. En primeiro lugar, os xacementos están nun territorio, é o soporte do xacemento. Entonces, sobre todo a hora de plantexarse os problemas económicos, os problemas de financiamento, o financiamento, evidentemente, non debe recair só nunha única consellería, porque hai máis entidades xurídicas implicadas no soporte dese patrimonio. Por lo tanto, habría que, a hora de recaudar fondos, a hora de conseguir financiamento, implicar aquelas outras administracións que actúan como soporte do patrimonio arqueolóxico. Despois tamén me gustaría decir que, con independencia de quen faga arqueoloxía, donde a faga, quen lla pague e como a faga, pois o fin último da arqueoloxía non é estrictamente o ben ou o obxecto arqueolóxico en sí, senón, porque aí estaríamos volvendo ao século XIX. O fin último da arqueoloxía é converter o ben moble e a súa realidade inmoble asociada en coñecemento, pero un coñecemento que, lóxicamente, ten que devolverse á sociedade que é a propietaria dese ben, ademais, un coñecemento que ten que devolverse en clave de comprensión histórica, en clave de divulgación, e ojalá, prontos que estamos aquí, poderamos ver, como rematei a miña intervención ca viñeta de Forges, que os jubilados nos estuveran criticando por o mal que facemos co seu nivel de coñecemento que teñen. Por lo tanto, o fin último da arqueoloxía, con independencia de quen a faga, donde se faga, quen a pague e como se faga, é devolver o coñecemento, é devolver o ben arqueolóxico interpretado en clave de comprensión histórica. E despois, outro problema que apuntaba Marco en relación coa entrega en relación cos materiais
que chegan aos museos, evidentemente, hai unha diferencia abismal entre as calidades, os niveis de calidades de como chegan os materiais aos museos. E por eso, quizá non estaría de máis plantexarse unha reflexión, como creo que xa hai algún tempo se fixeron os museos de Andalucía, e en concreto creo que é o Museo de Cádiz, que ten establecido un protocolo de entrega de materiais. Tamén hai que pensar que non é dicir hoxe estou en Ourense e che levo todo o material que teño da intervención. Non, porque os materiales hai que ubicalos nos almacéns. Normalmente os museos teñen un gravísimo problema de falta de espacio nos seus almacéns e entonces eso significa unha previsión de ocupación, sobre todo porque nos propios almacéns o que non podemos estar é que os materiais estén itinerando. Hoxe os colocamos aquí porque nos chegaron desta maneira, pero xa lle buscaremos sitio e despois, cando teñamos máis sitio, os volvemos a trasladar. Non. Os materiais, desde o momento que chegan, teñen que ter unha ubicación topográfica e a ubicación dos materiais ten que ser unha ubicación pautada e, quizá por eso, a mellor forma de establecer esas pautas de chegada de material arqueolóxico cando chega, porque tamén é certo que os museos conocen que hai moitas intervencións que aínda son debedoras de material, pero, en todo caso, cando chega o material ten que facerse esa chegada nas condicións que garanticen a estabilidade do ben. E iso, neste momento, non se está conseguindo porque, como dicía, hai unha diferencia abismal nas calidades de entrega de material. Por lo tanto, quizá o modelo de Andalucía, creo que sobre todo o puxo en práctica o Museo de Cádiz de xenerar un protocolo de entrega de materiais, creo que igual que falaba Marco de protocolizar determinados aspectos de memorias, de informes e de outros elementos de xestión, pois quizá a protocolización da entrega de materiais tamén debería ser unha realidade. Bueno, estou de acordo prácticamente en todo o que está dicindo Xusto, que con sabias palabras está explicando todo como é a situación. Quería facer fincapé nun tema que estamos falando aquí, que é a entrega de materiais e as memorias. Vamos a ver, un arqueólogo, cando fai unha intervención arqueolóxica, ten que ter previsto o custo da memoria. O que non pode facer é facer unha intervención arqueolóxica sen ter previsto o custo da memoria. Porque, como dicía Xusto, o arqueólogo debe devolver o ben arqueolóxico interpretado. E iso é fundamental, porque se se perde eso, se perde todo. E entón, o que non é tampouco a veces normal é que a administración teña que estar detrás de montóns de arqueólogos continuamente reclamando memorias, reclamando os materiais que se entreguen aos museos, porque os materiais non fan nada en casa dun particular, porque ese particular, por calquera cousa, morre e quen recupera todo o material arqueolóxico que se ha perdido aí. E son, digamos, a documentación histórica, que é o máis importante da profesión da arqueoloxía. Me refiro que son temas fundamentales. Hai unha cosa tamén que ao mellor todo o mundo a mellor non coñece, pero a Consellería de Cultura saca todos os anos dúas ordes de subvención para pagos a promotores das intervencións arqueolóxicas e lle paga o 50% da intervención arqueolóxica. Inda que non debe haber moita publicidade, porque este ano de 50.000 euros que se sacaron para as dúas ordes das axudas, pois deben de pedirse 3.000 euros. Co cual, tamén é conveniente que, cando faz unha intervención, que informedes aos promotores de que hai esa orden de axudas para que podan acceder. Tamén hai que recoñecer que hubo algún que tivo que renunciar porque o arqueólogo que fixo a intervención non entregou a memoria. Sí, Felipe. Perdón, non a vi. Iago. Moitas grazas. Na mesa xurdiu aí un pequeno
contraideas. E eu penso que debíamos de facer un esforzo por entender tamén o que quiso dicir Roberto, no senso de, bueno, que no fondo, lendo con bondade, como hai que ler as cousas cando estemos traballando en un lugar para encontrarnos, non? E para de que quería, supoño, decir, ou que se quere decir, é que estáse en función de unha, digamos, profesionalidade adquirida por currículum ou por formación ou as dúas cousas, non? Eso, de alguma maneira, debemos interpretar así. E despois, con respecto a outros temas, a mí parece moi importante o que se quere plantexar desde as diputacións. Onte falábamos de a categorización de bens que de índole territorial que esta lei pon en referencia, non? Contábamos hasta casi 8 de bens de interés cultural con soporte territorial, donde hai un novo que é a paisaxe cultural, aunque a mellor debía de chamarse paisaxe histórico, pero eso xa é unha cuestión que non hai, digamos, volta atrás de momento, non? Pero todos estes bens de orden territorial, desde o xardín histórico hasta a paisaxe cultural, ten unha carga enorme de humanización que ten, por lo tanto, unha cantidad de elementos que son susceptibles, ou partes, ou todo el, susceptibles de ser investigadas arqueolóxicamente e con procedimentos arqueolóxicos. Desde a propia informe ou definición hasta todas as intervencións que poden derivarse porque é un paisaxe, é un aspecto vivo, un órgano vivo, que, lóxicamente, esas intervencións que deben de permitirse, ou polo menos conciliarse, sobre estas situacións de ben de interés cultural, pois hai un enorme traballo que vaise derivar en unha boa actitude patrimonial, ou sea, de conservación, protección ou, digamos, recreación nos eidos que se establezcan como tal, non? Por tanto, aí entra a figura interdisciplinar de arqueólogos e outros técnicos, de enorme necesidade de que se empecen a pergeñar de como son as boas prácticas de colaboración e intervención. Isto por un lado, non? Entón, as diputacións, está ben o recordatorio que nos fixeches da Constitución, de tal, non sei que, pero hai unha explicación clarísima de o que é a Diputación. Ali donde non podan chegar os concellos. E isto para mí é moi importante. Despois, na intervención, na mesa redonda seguinte, eu explicarei dentro de un proceso de formalización e responsabilidade dos organismos administrativos como a Diputación de Barcelona, que non a citaches, pero que é importantísimo citala. Porque a Diputación de Barcelona colleu a tradición do Instituto de Estudios Cataláns con respecto á comprensión do territorio, a historia e o patrimonio. E iniciándose un gran proceso de inventariado e esa conjunción. Inventariado que posteriormente é a Diputación de Barcelona a que colle ese testigo e esa responsabilización. E, por tanto, é pioneiro a conjunción de arqueoloxía e comprensión histórica do patrimonio é unha experiencia extraordinaria. Entón, ese modelo, e o de Jaén, está moi auspiciado e axudado polo tema do patrimonio histórico andaluz, o Instituto tamén, que está moi tal, é un modelo que debe de, a meu modo de ver, en función desta categoría de bens de interés cultural de tanta susceptibilidade de ser considerados de investigación arqueológica, as diputacións teñen que empezar de ahora en unha nova etapa. Formalizouse máis ou menos na administración, formalizouse máis ou menos nos concellos máis importantes. Ben, eu penso que ten que entrar unha nova fase
para responsabilizarse de todo este territorio humanizado y, por lo tanto, considerado, susceptible de ser considerado bien de interés cultural en esas categorías. Y, por supuesto, seguro que sí, de cualquier intervención derivará en esa necesidad de estudios de tipo arqueológico o preocupaciones arqueológicas. Y quiero plantear eso. Después hay otro aspecto muy importante, que abre también un novo tempo, ¿no? Que podes sair desta conciliación aquí de encontro en un tempo e un espacio que fai o Consello. Que é o que onte reclamábamos, que debemos de as instituciones xuntarnos ou confluir. Me parece que era a palabra esta. Nos dan unha oportunidade, eu penso que está moi ben. Se vais a sacarse un decreto que vai a desenvolver a lei en temas de arqueoloxía e están ofrecéndose unhas posibilidades de colaboración, ou parece que nos estaban invitando a esas posibilidades de colaboración. A mí parece tamén moi importante que coller ben e sacarlle saber este tema de cara a ese desenrolo da lei, que cambio se non se cambia a lei, como se está dicindo alguna vez, se dixo aquí en esta aula, en calquer caso son reflexións e sobre todo son investigacións de tipo de gestión que van a servir. Por lo tanto, a mí pareceme que isto sería importante. Entón, hasta que punto? Unha pregunta ao que falou das diputacións, non? Aquí, por favor. A Rafa, sí, que de aquí hai que verlo, Rafa, en que perspectiva de millora e do servicio, que ya sabemos que está precario, por suposto, pero de asunción, da posibilidad de asunción deste papel de liderazgo e de servicio a todos os municipios nas demandas que poden ser moitísimas en aspecto da arqueoloxía, non? E despois a Roberto, que folla de ruta para ese decreto, ou que folla de ruta e como entra esa colaboración. Bueno, pola parte que me toca, a perspectiva de liderazgo que podemos ter na Diputación de cara a enfrentarnos o que nos pidan 59 concellos, porque Pontevedra e Vigo quedan un pouco a marxe, é complicada. Non é imposible, porque, de feito, tratamos de ir solucionando todos os problemas, sobre todo de carácter técnico. Cando chega, normalmente son alcaldes os que te chegan e manteño esta dúbida, podemos solucionar e demais. Sí, e tratas de ir encauzándoos e aconsellándoos, tendes que subir e falar e non sei que, e demais, pero é complicado porque veste no caso, volvo ao tema do protocolo co Ministerio de Fomento. 18 xacementos galaico-romanos, pero que todos os alcaldes da provincia de Pontevedra, inclusive Pontevedra e Vigo, querían excavar o seu castro, pero excavalo, xa non limpalo, poñer un panel, non sei que, non, pretendían excavalo. Todo eso, claro, o sea, a perspectiva é complicada pola falta de medios que temos. É obvio que o que temos que lanzar son diferentes cabos para atarlos entre todas as administracións, o sea, tanto dende a Diputación, dende as deputacións, como dende a Consellería, como as universidades, como os propios concellos, entre todos tratar de reconducir eso e que non sexan 59 ou 62 concellos chamando a porta de que queremos excavar o noso castro, queremos poñer en valor os nosos petrolíferos. Non, hai que replantear unha cousa básica e facer unha planificación do que queremos. E a nivel patrimonio cultural, eso é algo que ten que ser impepinable. Pero que moitas veces, no caso da administración local, Marco puxo perfectamente con ese organigrama de traballo co que temos que enfrentarnos, pois eso, hai un alcalde, un concelleiro, un diputado no meu caso, un xefe de servicio, un director de área, un técnico superior a ti que te ven con unha idea totalmente delirante, que hai que facer isto porque sí, porque o digo presidente, era o rollo que o digo presidente ou a presidenta como é agora. Sí, vale, pero non se pode facer. Pero o que hai que facer? Pero que non se pode facer. Pois se non o faz ti, vamos a ver quen o pode facer. Está claro que hai que planificar, que o sea, a pauta básica que temos que facer agora é planificar. Para min, un logro importantísimo foi poder protocolarizar, establecer o protocolo de actuación respecto ás obras liñais, que eran o que máis afección estaba causando sobre o patrimonio cultural na provincia de Pontevedra. Eso, poder establecer as bases de que non vamos a abrir unha estrada sin que
haxe un informe que diga que tal, sin que ese proxecto se mande á Dirección Xeral para ser informado, todo isto, eso costume, estamos no 2016, fai 2 anos que pudemos establecer esas bases, costoume 12 anos de traballo, dalle que pego, co cual, claro, o tema da planificación é algo que hai que facelo, é algo que hai que insistilo, pero que, como decía na miña intervención, é un dinosauro burocrático a Diputación. O dicía César onte que respecto ao CSIC é un problema burocrático porque agora está centralizado. Nós non estamos centralizados, pero ainda así somos un elefante. Para poder mover a nosa maquinaria é complicado, pero, bueno, pouco a pouco, eso, planificar. E despois, algo que é moi básico, para min é algo moi básico e debería de ser no funcionamento dunha diputación, dun concello ou dunha administración autonómica, que é o falar entre os diferentes servizos ou entre as diferentes consellerías. Para min sería algo básico, poder coller vou a falar con arquitectura porque teño este problema, ou é complicado, os compartimentos están super estancos. Somos moi reticentes a poder establecer cabos e poder manter unha relación fluida e directa entre os diferentes servizos. E pásanos tamén co propio Museo Provincial, que é un servizo máis da Diputación. Cada un parece que é un reino de taifas, este é o meu reino, este outro, non podemos falar entre nós, e ao final o que hai que facer é falar, é eso, coller, no ano 2010, pareceme que se fixo un manifesto de boas intencións do funcionamento da Diputación de Pontevedra. En base a eso, facelo real, o sea, aplicalo. Xa que temos un protocolo base de traballo, pois coller e poñelo en funcionamento. É algo que hai que traballar, pero algo que traballar con medios, con tempo e despois eso, con vínculos entre as diferentes administracións. Bueno, en canto á folla de ruta do decreto, neste momento se está a redactar como unha especie de documento base de traballo. Por outro lado, estamos nunha fase que vamos a solicitar colaboración, xa estamos empezando a colaboración a todos os organismos, universidades, a EGA, INCIPID, Consello da Cultura e demais operadores que estén en relación co patrimonio cultural. Tamén está aberto para que os concellos, as diputacións, etcétera, ou toda aquela persoa que considera que ten algo a aportar, que aporte o que considere interesante. Con este documento base, coas aportacións da xente, as aportacións dos propios técnicos da Dirección Xeral, pois se elaborará un borrador que procuraremos que seña de consenso. Me refiro, unha vez elaborado o borrador se facilitará a todos os operadores dos que estaba falando antes para que aporten cousas no borrador tal e con todo eso sacaremos un decreto definitivo. O tempo, a folla de ruta, o interesante sería que estivera listo unha vez que a lei estivera en marcha. O problema é que coincide xusto coa época estival, coas vacacións e con todo, pero a intención é que seña, se pode ser en setembro, que non seña en outubro. E outubro, pois, posiblemente sería o tempo máximo. Está aberto a todos os técnicos, a todos. Aquí non vai haber distinción ninguna. Ben, hai dúas palabras pedidas, Felipe e... Hola, bons días. Felipe Criado. Bueno, moitas gracias polas presentacións de todos. Son moitísimos os temas que surdiron e penso que, ademais, as 4 intervencións xunto coa moderadora realmente deron a clave de temas importantes. Especialmente antes de facer unha observación ou pregunta, quería agradecer o optimismo realista tanto de Rafa como de Marco Antonio, porque, bueno, un bo xeito de optimismo pragmático. Pese a dificultade das cousas, agradece unha visión entusiasmante cara a cambiar as condicións de contorna. A ver, como digo, hai moitas cousas neste momento no ambiente para falar, pero eu me quería concretar solamente nunha que estivo tamén sobrevolando, Marco Antonio particularmente enfatizou moito, que
a necesidade de incrementar a confianza metodolóxica, de incrementar os protocolos, os mecanismos de estandarizar as metodoloxías de traballo e incrementar, por lo tanto, tamén a calidade técnica deste traballo. Isto é básico porque precisamente é a condición fundamental para poder construir a confianza que a su vez nos constitúa como comunidade. Xa que isto vai de espellos, sempre moi doado, a verdade, e non o digo polos arquitectos presentes, sempre moi doado para os arqueólogos mirarnos no espello da arquitectura, porque é un bon modelo profesional técnico do que se pode aprender moito. Falando, por exemplo, de metodoloxías, eu me pregunto, que pasaría que a acción concertada que os arquitectos precisamente sodes capaces de facer estupendamente si esta non se pudera basar na confianza de que os edificios que fai o compañeiro arquitecto non se vai a caer. Evidentemente, é un lugar común que non se vai a caer, existe, por lo tanto, unha base de confianza baseada precisamente en compartir a metodoloxía. Este punto é moi importante e me leva a outra cousa que quería observar. Precisamente para insistir na necesidade de perfeccionar a metodoloxía, está a salir, tanto hoxe como onte, moitas veces a idea de que se precisa unha titulación de arqueoloxía. A ver, isto non vai a ocurrir. A titulación de arqueoloxía non é a solución, fundamentalmente porque non é doado neste momento para o sistema universitario español e incluso fora de España crear titulacións novas. Hoxe nos despertamos, moitos de nós, ca noticia de que a Universidade Complutense de Madrid vai a reducir o número de facultades que ten. O proceso é imparable. A ver, eu aquí non quero ser traicionar a un bo propósito de inicio de ano que cheguei a xuño e ainda manteño, que é non invocar sistemáticamente ao neoliberalismo como un deus ex máquina. Prefiro, cada vez que haya que facelo, ir precisamente a degüello a ver cales son as condiciones reales que nos permiten a veces decir que isto parte dunha estrategia neoliberal. Bueno, pois, indo a esas condiciones, está a pasar en toda a universidade mundial, non nin española nin europea, mundial, que os grandes... Isto non son fantasmas, é certo, ademais o vino claramente nunha xuntanza de arqueólogos universitarios a nivel internacional a que tive a ocasión de estar fai pouco. Está pasando na Universidade Mundial que algúns grandes planificadores decidiron que sobra a mitad dos titulados universitarios no mundo. E todos os procesos, incluído a Lei Wert, van efectivamente enfocados hacia eso. Neste contexto, non é unha titulación de arqueoloxía doada. Hai que buscar outras solucións. Unha solución é, ao mellor, ir a facer arqueoloxía naqueles sitios nos que sí hai titulacións de arqueoloxías, pero non pode haber en todas partes e, desde logo, non vai haber en Galicia. Outra solución é incrementar a calidade dos másters, na calidade de terceiro ciclo onde pode haber unha boa fórmula. E unha terceira solución pode ser botar mans de iniciativas moi orixinales, como, por exemplo, a que para min representa perfectamente o CIFA, o Charter Institute of Archaeologists, que é, por traducirlo de alguna forma, algo así como un instituto de arqueólogos diplomados. É unha entidade privada que certifica e diploma aos que queren ser socios ao nivel técnico, porque non teñen un solo nivel de arqueólogos, hai, me parece que hasta 5 niveles posibles de arqueólogos, nos que toda xente, incluído eu, por exemplo, se quixera chegar a facerme membro, son evaluados de acordo con o currículo, os parámetros para ver que é o que podo facer según eles. Teñen máis de 3.000, non sei se incluso 5.000 socios, non unha cousa única para o Reino Unido, estánse expandindo mundialmente. É unha boa solución precisamente para definir o tema de quen define que é un arqueólogo ou arqueóloga, porque non vai a ser a titulación, como digo. Isto era o que quería decir. Despois teño un par de observacións para Roberto, pero xa me estendín a saber. ¿Tienes algo que decir? Sí. Con respecto ao tema das titulacións, igual sinto igual o meu discurso un pouco vehemente, pero é que desde o ano 2008, no momento en que se fixe a primeira asamblea de arqueólogos da CIGA, pedíase, ou unha das demandas era que os únicos que pudieran ser arqueólogos fosen licenciados en Historia. Nas últimas oposicións da Xunta de Galicia
a EGA manifestou públicamente o seu desencanto porque nos pudiéramos presentar ás oposicións os licenciados en Humanidades ou Historia de Arte, Antropoloxía, etc. Entón, xa levamos un tempo que parece que temos que estar continuamente xustificando porque estamos traballando no mundo da arqueoloxía. Claro, ahora que se está a falar dun novo decreto, se dice públicamente que somos intrusos laborais, pois obviamente, despois de, non sei, 14 anos de profesión, pois a profesión xa bastante dura, xa bastante desgasta psicológicamente, pero é máis dura se encima en cada actuación que das, cada paso que das, pois tens que xustificar o teu traballo na arqueoloxía. Eu teño claro unha cousa, o decreto redactouse no ano 97, o 199/1997, é o que está nestes momentos vixente. Nestes 19 anos hubo moita xente que tuvo direccións que foron licenciados en Historia do Arte, licenciados en Humanidades, licenciados en Xeografía, e agora, de repente, parece que non estamos capacitados. Quero deixar claro que a normativa sigue sendo a mesma. Entón, eu, nestes momentos, como licenciado en Humanidades, para presentarme a unha oposición, non teño por qué facer un máster. Teño que participar nesa oposición con igual de capacidades que un licenciado en Historia. E, senón, lle terán que pedir ao licenciado en Historia ese máster. Simplemente era facer esa puntualización. Roberto, sí. Sí, con respecto a esto, tamén hai un sistema moi fácil. Hai unha titulación europea. Me refiero, no título europeo que se pode pedir, calquera que remate unha carreira pode pedir el título europeo, e aí está a relación de para que está habilitado a traballar esa persona, cos estudios que fixo. Me refiero que eso ten fácil solución. O problema, o que dicen de humanidades, non o dicen nada para nada referido a ti, nada por estilo. Non é nada personal, nada por estilo. Non, eu o fago por compañeiros. Eu que quixen facer un pouco énfasis é un problema que temos neste momento que estamos vendo a ver como podemos solucionar. Porque nos está aparecendo moita xente de moitas especialidades da historia e por aí tal que se consideran habilitados para traballar de arqueólogos. A mellor sin experiencia, que é un aspecto fundamental en moitas cousas. Consideran que co título xa están habilitados, que non necesitan máster, que non necesitan nada. A veces ves o expediente curricular e ves que a mellor non ten así ninguna asignatura especializada en temas relacionados coa arqueoloxía ou coa prehistoria e demais. Creo que este tema xa o falamos onte, está bastante situado. Hai unha palabra pedida, se alguén máis quere intervir, porque estamos xa fora de tempo. Que non sei o teu nome. Se alguén máis quere intervir, que o diga, senón, con esta intervención... Hola, son Pilar Prieto, falei onte na mesa da tarde. Sinto porque eu quería insistir un pouco no que se está a falar agora sobre o tema de intrusismo. Apoio o que está falando Felipe sobre a formación e quería máis ben facer un pouco de historia respecto a todos os que estamos aquí. Que formación temos? Se a temos que comparar coa formación que reciben os alumnos agora, a pesar de que onte eu fui pesimista, penso que os alumnos das novas xeracións están moito mellor formados que nós. Agora, eu quería, por exemplo, en relación co que decías ti, Roberto, do intrusismo, eu entendí mal, agora aclaraches algo, pero penso que os estudos de máster poden ser unha forma de permitir que a xente desenrole a actividade arqueolóxica como profesional. Da igual que os estudos anteriores sexan ou non de historia, como decía Marco. Poden estar basados noutro tipo de educación. Precisamente citaches a un biólogo, non? Eu pensei que te referías a que este ano matriculouse un biólogo no máster de arqueoloxía. Bueno, pois eu penso que o máster
temos que adaptarnos aos tempos modernos, os arqueólogos que temos agora 50 anos, temos estudios de filosofía e letras, xeografía e historia, humanidades, etc. Pero agora as cousas cambiaron e deben pedirse estudios en arqueoloxía de outra maneira. Eu penso que unha graduación, salvo que sexa de arqueoloxía, non é suficiente. Necesitase un máster, da igual de que tipo, máster que teña estudios de arqueoloxía. Nese sentido, eu penso que debemos adaptarnos aos tempos actuais, independientemente de todos os problemas dos que falou Felipe antes. Por outro lado, penso que a introdución de persoas con perfil que non sexa de historia para estudiar o máster enriquece a profesión. A apertura, de feito, do máster de Santiago foi unha insistencia miña, persoal, de abrir a todo o mundo este tema e na comisión académica de máster ninguén dixo que non. Entón, temos a experiencia, a Universidade de Santiago, pioneira en estudios interdisciplinares, arqueolóxicos. Temos a Antonio Martínez Cortizas, por exemplo, como clave de colaboración cos arqueólogos, con todos os arqueólogos. Penso que todos os arqueólogos que están aquí colaboraron de alguna maneira con el e a súa equipa. E penso que é moi importante ofrecer a oportunidade a un biólogo de estudiar arqueoloxía se quere, non? Despois de exercer a outros niveis, xa non o sei, vai depender das intencións da persoa que estuda e de vos, que sodes os que dades ao final os permisos para exercer. A universidade ten a súa parte de responsabilidade no proceso de ser arqueólogo, pero non ten toda a responsabilidade neste caso, non? Entón, eu penso que a arqueoloxía como profesión, como formación, como diversión é dinámica e todos temos que aprender durante o grao, licenciatura, máster, pero tamén exercendo día a día a profesión. E non podemos culpar sempre o mesmo foco de que, por exemplo, non se ensina como facer un presuposto, pero nun máster dun ano non se pode ensinar todo o que un arqueólogo necesita. Entón, hai que seleccionar. Entendo que eso podería ser algo importante, pero hai outras cousas importantes. É moi difícil realmente facer unha selección de o prioritario. Entón, inténtase facer o que se pode. Ben, Roberto quere contestar brevemente e temos que parar porque estamos... Para mí, Rebeca. Roberto. Para mí, dentro da arqueoloxía, o tema da titulación é o menos importante. Me refiro, e para o futuro da arqueoloxía é o menos importante. Eu fixe un comentario porque temos un problema que nos chegan solicitudes de autorización de intervencións de xente que temos dudas se está preparada esa persona ou non está preparada esa persona, e se pode considerar arqueólogo ou non. É simplemente un comentario. Pero para mí é o menos importante o futuro da arqueoloxía. O futuro da arqueoloxía hai cosas máis importantes como a atomización empresarial, hai montón de cousas máis importantes e de cambio de enfoque de como está enfocada a arqueoloxía profesional. E hai moitas cousas que realmente hai que debatir máis amplamente. Para o tema da titulación, pues, posiblemente estamos pensando a posibilidade de utilizar como se chama, a Comisión de Técnica de Arqueoloxía, de creala xa dunha vez novamente, utilizala para ver que xente pode estar habilitado ou non para exercer a arqueoloxía. Ben, Rebeca, queres? Vale, pois deixamos para despois da seguinte mesa. Tendes 15 minutos para